Local, televisión de Cerceda. ¿Qué tal, saludos? Muy buenas tardes. Estamos en directo en la radio y en la televisión de Cerceda en esta jornada de, en este caso, Chobes, víspera de Rey, día 5 de Chaney. Mañana, día de Reis. Esta noche también, xa es noite mágica, especialmente para los más pequeños. De los Reis Magos, vamos a hablar hoy porque están, a esta hora, en hora de este informativo, de mediodía, haciendo un percorrido por lo Concello. A tarde, cinco, terá lugar a las 5, será lugar la recepción no Auditorio. Falaremos también. de o período de cobro dos vados municipais, da ITV de turismos, que se pode pasar aquí en Cerceda a próxima semana, de está aberto o programa de termalismo social do Inserso, está aberto o plazo, pero xa a primeira quenda remata este lunes o plazo, e faremos tamén nos deportes dos encontros desta fin de semana. Xa hai algún partido, de novo, retoma as competicións especialmente no fútbol. Encanto o tempo, Pois, decir que para mañán haberá de novo xornada anticiclónica aínda que de cara a noite entrará unha fronte. Durante a xornada de hoxe, día 5 de xaneiro, víspera de Reis, o Concello de Cerceda invitou as súas maxestades os Reis Magos a facer un percorrido por todo o concello, prácticamente por todas as aldeas para que ninguén neno quede sin un pequeno agasallo, caramelos ou a visita dos reis magos. Estes prestáronse a elos e eh? acompañados pola policía municipal e por protección civil, así como as concelleiras Cristina Capelán e eh, eh, tamén Katrina Queijo, concellera de Cultura e de Benestar, ambas as dúas acompañaron tamén a esta caravana que foron por todo o concello, aínda neste sintres, os que nos sigan o informativo do mediodía, informarles de que siguen percorrendo aínda parte do concello, quedan pendentes a esta hora seguramente aínda as parroquias de Parte de Queixas, Meirama e Encrobas, así que estén atentos porque chegarán sirenas, chegarán música, villancicos, e chegarán os reis magos aínda para logo descansar e ás 5 da tarde ter de novo unha recepción real no auditorio municipal donde haberá sorpresas, haberá tamén algo de degustación, uns reis magos insistimos que comenzaban xa as nove e cuarto da mañán o seu percorrido saindo visitando os nenos do campamento de Nadal que organiza o Concello na Polideportiva Municipal de Aí, da Polideportiva Municipal se achegaron aldea por aldea, como xa dixemos na xornada de onte un percorrido hacia Agándra, Silvascura, Pomar, Ribasoutas, Xermar, Lodeiro, Portobrea, Adro, lugar de rodís, a tablilla, están nestes intres xa saindo da silva, hacia Beleira, Tasende, Gosendo, Campo de Xesteda, Porto Brea, é o que queda, o Calvario, aínda queda Beleira, Pau do Lobo, Virís, Gandarouta, Fontaíña, Piñeiro, Longo, Gostovedro, Xalo, Pontoxo, Morzós, Leirán Festa, e rematarán no campo da feira de Cerceda. Insistimos que esta é a ruta de toda esta mañán, incluso o mediodía que están facendo os reis magos. Logo tomarán un descanso deste paseo en coche e a partir das cinco, como decíamos, estarán no auditorio municipal agardando para entregar un pequeno agasallo, como adianto do que a noite deixará a cada cativo cativo donde teñan elexido no seu lugar na Casas, imáxenes que están vendo, os que nos siguen a través da televisión, son imáxenes de esta mañán, de fai pouco tempo, fai pouco tempo donde podemos ver ese percorrido, as fotos que se facían cos nenos, nenas nas aldeas, e non tan nenos, eh, maiores tamén recollendo os caramelos. Nos, na xornada de hoxe, a primeira hora, tivemos a oportunidade de falar coas dúas concelleiras que acompañaban o séquito real, que nos eh, precisamente nos informaban de como iba todo. Qué tal? Qué como foi a experiencia? Bueno, nós moita sorte fomos as primeiras en velos e para nós pois pues, tamén é unha ilusión, no? Podemos uh -huh. podecho verlo nenos tamén aquí, no? Tamén, tamén, tamén se viu que levaron unha gran ilusión eh e recibíronos moi moi contentos. Bueno, convencéxelos de que este ano recorrerán todo contigo, ¿no? eh, bastante traballo teiro. ¿no? Sí, en principio van a tocar todas as aldeas eh, e eh, bueno, e despois rematarán a, a tarde e para logo ás 5 despois de descansar un poquiño e comer algo, facer a recepción no, no auditorio municipal, o cal invitamos a todos a que a que veñan a visitalos. Na recepción habrá algunha sorpresa. Sí, como todos os anos, os nenos terán un pequeniño agasallo, pero non vamos a decir o que é para que veñan e o comproben eles, claro. Exacto. ¿Alguna degustación tamén de algo? ¿Alguna sorpresa tamén? O... Sí, normalmente tiñamos a rosca con chocolate e este ano, bueno, como... Con motivo tanto éxito o tema do chocolate na noite boa e en fin de ano, pois optamos por porque haxa churros outra vez e a ver que a ver que tal e que opinan os nenos e os maiores. Pois pues aí tiñamos eran as ervas das concelleiras Catrina Queijo e Cristina Capelán esta mañán cando saían co séquito real, pero tamén as súas majestades, os reis magos, Melchor, Baltasar e Gaspar, tiveron unhas palabras para nós, para a Radio e Televisión de Cerceda. Como foi a viaxe para chegar hasta aquí? Un ano máis non quisexe desfaltar, non? Tuvemos que vir aquí a Cerceda porque os rapaces acóllenos con moita alegría eh, e, bueno, eh, este ano, pois, pues, vamos a dar o todo. Bueno, moito traballo, non? Porque hai que ter en conta que tedes que estar... Eh, Ides a pasar por todo o Concello, creo. Estes días temos moito chollo. Eh, sí, vamos a, a, percorrer todo o Concello durante prácticamente todo o día. E, eh, eh, bueno, pues, a cinco ou cinco e media, pues, se virá aí para, para o auditorium para, bueno, para facer xa aí o, o fin do acto. Que lle pedían? Algo xa? Ya nos entregaron algunas cartas pidiendo algunos de sus regalos que se habían comportado bien y que esperaban atentos. Muita ilusión veían os nenos? Mucha, mucha. E veo que se portaron bien durante el año, entonces lo merecen. a oportunidade de dar un agasallo tamén. Exactamente, uno pequeno, los grandes vienen esta noche. Bueno, pues desta noite falamos, que, que o eu que di os nenos para esta noite, que, que se porten que... ben e que, bueno, e sobre todo que deixen un un pouco leite e galletas para os para os camellos e bueno, e que, leite e que galletas tu... para vostede, non? Os camellos Os camellos son un pouco Eh, sobre todo pois pues eso, que que vayan cedo para cama e eh, sí. e eh, que non perdan a ilusión. Aí tiñamos as declaracións dos Reis Magos que estarán ás 5 da tarde. Os que nos sigan o informativo do mediodía, que sepan que ás 5 da tarde na, no Auditorio Municipal de Cerceda, ali estarán. Por se si alguén incluso lle quere levar a carta, si se esqueceu de algo, pois pues estaría aínda a tempo tamén sacar fotos co Reis Magos e degustación de, como decía, as concelleiras de churros. Isto será esta tarde. Queda todo pendente, xa saben, para esta noite máxica de Reis. Cambiamos de tema totalmente. Ahora falamos de que o Concello de Cerceda comunica que ten aberto o plazo para pagar as taxas polos vados, polos accesos de vehículos a través da Beira Rúa. Se si vostede o ten domiciliado, se lle cargará estes días na súa conta do banco. No caso de que non o teña domiciliado, recibirán no seu domicilio unha carta, un recibo que deberán abonar nas contas que se indican nese propio documento e nas entidades bancarias que tamén colaboran. E tamén falándolle desde vehículos, a ITV de Turismos estará aquí en Cerceda a próxima semana, o xoves día 12 de xaneiro, venres 13 de xaneiro e logo o luns 16 de, de xaneiro se pode pasar a revisión dos turismos en Cerceda. Se pode pedir cita na web de xeito gratuito www.itv.com ou por teléfono, no 902 30 90 00, chamada que ten coste. A recordamos que o termalismo social do inserso ten aberto o plazo de solicitude para a primeira quenda e para a segunda enda que para a primeira quenda remataxa este luns día 9 de xaneiro. Para a segunda quenda que sería de setembro a decembro o plazo aínda remataría o o 9 de maio. Poden tramitalas ou que lle axuden a solicitalas ou ter máis información do termalismo social do inserso a través dos servicios sociais do Concello, que están na terceira planta da Casa do Concello. Poden facer de xeito presencial e poden pedir, se si queren, cita previa no teléfono 981 68 60 68. Lembren que, ademais, tamén volveu a abrir o prazo para o programa de turismo social do Inserso. As vacacións do Inserso teñen aberto de novo plazo, non cubrirse as plazas que se ofertaron, volveron a abrir o plazo. Así que se alguén quere, tamén pode anotarse aínda no turismo social do Inserso e poden utilizalo, poden pedir axuda nos servicios sociais. Lembren o teléfono 981 68 60 68. E tamén recordamos que a Xunta de Galicia convocou as axudas de pago mensual de ata 800 euros para víctimas da violencia de xénero. O Diario Oficial de Galicia desta semana, o pasado martes, convocou estas axudas para a independencia económica das víctimas da violencia de xénero con pagos mensuais que poden chegar ata os 800 euros decir que as axudas teñen un plazo aberto de xeito permanente co que se poden solicitar por parte das interesadas en calquera momento do ano. Vai dirixido a mulleres maiores de idade ou emancipadas que sexan víctimas de violencia de xénero ou víctimas vicarias nunha relación de convivencia ou, no caso de víctimas de trata con fins de explotación sexual de dependencia respecto á persoa que mantivo sobre unha relación de dominación. Como requisito, a convivencia co agresor ten que ter terminado nos últimos 12 meses anteriores a data da presentación da solicitude. A xuda consiste nun pago mensual que, dependendo dos ingresos da persoa, pode oscilar entre 200 e 800 meses, eh, euros o mes. Decir, como nota, eh, como nota destacada, que o número de beneficiarias nestes últimos 14 anos foi nada máis e nada menos que de 6.000 persoas en Galicia. Dende os servicios sociais tamén lles informarán ou lles xedurán a tramitalas. Nos deportes, hai fútbol esta fin de semana, retómanse algunhas competicións. En concreto, na segunda categoría Galicia, os dous equipos, os dous representantes xogan os dous na casa. O queixas reciben a casa o Torre. O partido é o do domingo, ás 4 da tarde, no campo da Revolta. Queixas, Torre, domingo, ás 4 da tarde, no campo da Revolta. Un queixas que cambiou nos últimos encontros xa disputados de adestrador, eh, deixou o cargo Dani Calvete. Pola súa parte, o Atlético Cercedense tamén xoga na casa o domingo ás 4 da tarde no Roxo. Atlético Cercedense dorneda, ese será o partido do equipo que xa non dirixe Mariño, xa non dirixe Pepe Mariño que deixa o equipo vai a coller agora ao equipo de Oas Pontes, en este caso, evidentemente, vai a mellorar claramente de categoría, eh, de, en este caso tamén de reto un equipo no que el como xogador xa xogara varias temporadas así que Mariño nos dixo que evidentemente moi apenado deixa o equipo agradecendolle a, toda, a todo o mundo o ben que se portaron con el Cerceda Dorneda 4 de la tarde, ahora pendiente de adestrador para las próximas jornadas. Na terceira Galicia, o San Martiño descansa, aínda que hai competición, pero toca lle descansar. Os juveniles do Cerceda tamén descansan, xa falamos do fútbol de base do Atlético Cercedense, descansan, os cadetes, sin embargo, xogan fora da casa. Santa Cruz B, Atlético Cercedense cadete, o partido do domingo ás 11 da mañan no campo dos Regos. Os infantís tamén descansan, os máis pequenos non xogan, non teñen competición nesta fin de semana e tampouco teñen competición os veterans e o fútbol de Peñas. En canto tempo, mañán Benres será unha xornada de transición na que Galicia amencerá con influencia anticiclónica, pero irá perdendo a influencia anticiclónica ao longo da xernada con unha fronte activa xa pola noite. Será un día de ceus prácticamente despexados ao principio, logo parcialmente anubrados e, canto máis a noite, haberá máis novosidade que comenzará polo oeste, donde se poden registrar xa orballos a última tarde e xa pola noite esa franxa eh, de borrasca que entra pola noite traerá chuvias que xa serán máis importantes na madrugada. As temperaturas mínimas experimentarán un lixeiro ascenso e as máximas descenderán lixeiramente. O vento soprará do sur, aumentando a forte co avance do día. E anticipamos que o tempo para o sábado e para o domingo tamén será nuboso con posibilidades de precipitacións. Pois pues así rematamos o informativo de hoxe, nada máis, disfruten dos Reis Magos da Noite Máxica, do Día de Reis Mañán Festivo, e reciban os saúdos dende a radio, onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión, Manuel Iris, na redacción, e quen desfalou, Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.